Se me derrita todo. ¡Ah! Sabe melhor. Non corro moito, pero non agradable. Belus. Dalle aí, que non... Xa está coa puta camarita. Pois eso ya xa o estudio en Santiago, acabou ao cabo este ano. Iso o magisterio na rama de música musical. Só de música para cativo. E agora iba a facer algo tamén relacionado con música. De que está vivindo tú? Desigual. Claro que vai ser eso. Siéntate aí. Último, É menos mal. Vai ser coa bicheira. Os caros é público. Estamos finos. A transformar no carro. Quietos. Non quero, tengo un pelo aquí. Que o leve. Do cocho. Fodendo un cocho. Todo é... Os famosos sós, non? A ver, vale xa de gravar que hai familia. Vale, de gargallar é bota. Parecíamos color sonrosado. Como estaba contando eu, como estou en Foz, baixo de tomar un ogurelo un martes de mercado, baixo, xa vou co coche e tal, e ven unha de Abadín,
e outra de Palas de Rain. Palas de Rain, que se pon ao pé da iglesia. E fai unhas bolas de pan. Non con furado, unha bola de pan. O abuelo de Wesley era poeta. Foi que tuvo mantendo a Eduardo unha pila de tempo, hasta que morreu que Eduardo ya como que... Pero compuxo Manuel de Luixo, que non Sabía a miña cañida abuela, mal. Manuel de Cabana. Cabana era o abuelo do Caseto, o meu abuelo, é xusto. Bueno. Ora non parlate, che chi ha fatto? Era pata así, non é? Cala a boca que tú na chueña fixaste o mismo, Eu fixen non imitando. Mira, ideal, ideal. Este xa é máis do Galicia. Mira, unha pagoda chinesa, de sal. Tipo pagoda. Escamas de sal. Que sabido. A ver, que se chama as maus. As maus de Alfonso, sabe? Mira la sal. Pon ya sin A ver, saca o chefe.